Benvidos a Todo Mal, o programa que se desorienta ao chegar ao verán. Cabeceira. Todo mal, vaime a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dos subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quéronme matar. Todo mal. Hai que dicilo todo, está vindo o bo tempo, Marcos, levamos moitos meses de traballo pensando chorraditas e igual estamos un poquito hasta o carallo. Porque pensar subnormaladas dá choio, senón mirar no Congreso como están. Que tal? Estes Pensar días? su normalada da choio, pero peor era ir traballar. Sí, tamén é verdad. E que hai unha cousa que non podo con ela, que hai xente que non que ten un traballo que non fai máis que queixarse. E é como, a ver, o único que faz é irte facer as uñas e que te den masajes. Non te podes queixar ti porque que fan os demais. Estás falando de influencers, ao mellor. Non, no, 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 Me parece a mí. no, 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 no. Dirijo en concreto. Pois vamos a ver, non subimos vídeo a semana pasada, por si non vos daches Non subimos conta. vídeo. Igual alguén non Vamos se a deu ver. conta. Eu creo que a mellor si a tiramos en que sí, Pois eles non se dan conta. sí que subimos vídeo. A este poñemos o 39 e que todo o día buscando ocultaría o YouTube, vai, non sei. Non, vamos a dicir a verdade. Os nosos chicoritas merecen sempre a verdade absoluta. A semana pasada houve festivos. E nós cos festivos, polo que sea, desorientámonos un pouco, polo que sea. Gin Concreta, tonic. por exemplo, chámalle descansar, chámalle gin tonic. Concretamente foi o Día das Letras Gallegas. E festexámoslo sin traballar. É a forma que nos gusta a nós festexar o Día das Letras Gallegas. Sí, eu levo toda a miña trayectoria o Día das Letras Galegas non traballo. É a Claro. miña forma de demostrar que eu xa o fago todos os días, entón ese día me lo tomo de asueto. Que asueto non significa ducharse, que o mirei no dicionario. Eu enterei-me que foi o Día das Letras Galegas porque de repente empecé a ver que había empresas publicando en Instagram cousas en galego. Pensei que lles deron hitos ou que lles entraron virus no ordenador, pero non, é que estaban sentíndose galegos. Poquito tempo, porque puxeron unha historia e despois volveron ao castelán, pero bueno, quero dicir, mellor eso que nada, non? Mellor... Bueno, non, iba a dicir, mellor un polvo mal botado que nada. Non, eu un polvo mal botado non baixo os pantalóns, a verdade. No, iso debían facer as empresas, non baixar os pantalóns por un... Cuidado, unha cousa, que isto entro en terreno un pouco pantanoso. Pero vi empresas que para celebrar o Día das Letras Galegas che daban un código de desconto para que mercaras cun 10% menos unhas chancletas na súa tienda. Poñía algo así como: hoy es el Día de las Letras Gallegas, para celebrarlo tenemos descuentos en nuestra tienda. Letras galegas en perfecto castelán. Colle vos Neira Vilas e damos unha manchea de hostias que non é a orquesta que toca como as bailadas, Pero me lo dijo, joder, hai que ter un pouco de vergonza, joder. Eu entendo perfectamente. Por qué? Castelao sempre iban chaclas. Eso... Ale, por favor, un respetito, coño. Desde aquí vamos a dicir que o único o gallego mal falado é o que non se fala. Hai no que intentar, hai no que... Senón nós non seríamos ninguén. Pero, joder, querer ganar cartos a mí non me gusta. A mí non me gusta. Eu só direi tamén fodela, pero non arrancar os pelos. Eu quero dicir unha cosa ás empresas. Do galego non se ganan cartos. Xa teño máis que comprobado, así que... Que aparte eso, estás a ganar cartos. os poucos que hai que estamos aquí falando galego, nós e máis outra xente que, joder, hai empresas que fan toda a súa publicidade en galego, aí esforzándose e tal, e de repente chegan grandes empresas ese día, en plan, bueno, por nós tamén, por favor, non podemos querer todo, chaval. Está feo, está feo. E se o facedes non poñer o anuncio en castellano que parece a publicidade do PP de Feijóo, joder. É como se o Barcelona lle quere joder ao Deportivo a Lucas Pérez. Xa tes un montón de vos. Non lle quites o único que ten ao pequeno, joder. Pero bueno, que foi o Día das Letras Galegas. Outra cousa que pasou esta semana, e xa pasamos os 30.000 seguidores en Instagram. Rota. Agora me estoy enterando. Teño unha idea.
Bueno, para. Tuve, Venga. tuve unha idea Recordemos, para celebrar os 30. cando ten unha idea, sonan as campanas da iglesia. A ver, que idea tuveches? A última vez que tuve unha idea para o programa dixeme, temos que facer cena de empresa e que me levar a un vegano. Ti te crees que vou eu comer unha ensalada con usted? Non se cree que non te ibas que facer. No, esta idea vai che gustar. Polos 30.000 seguidores, quero facer unha festaza, poñemos 20 euros cada un, contratamos a los coleguitas da miña horta, compramos unha caixa de quintos e cajamos polo concerto de Coldplay. Como poñas os coleguitas e só unha calle de quintos vas a acabar linchada. Por qué? Sabes que pensei que ibas a decir? Hai que poñer 20 euros. Des pa a festa, des pa o regalo. Sí soy. Sería moi ti. Pero Podo dicir unha cousa antes de nada? sí, porque vou entrar no terreno de Coldplay e vai me levar tempo. Vale. Nunca, jamás, isto xa como consello personal, nunca, jamás dixojes á xente que a festa. Por Non lle qué? dixas que facemos unha festa e tal, porque van a aparecerche xente na tua casa con botellas de viño, que? No. Eu non estou Cuándo? dicindo que hai que aparecer con botellas de viño, hai que aparecer con 20 euros. No, pero as botellas de viño traen seles para as súas movidas. Non te preocupes. O sea, non lle xojes á xente que a festa, chavales, non vai haber festa ninguna. O sea, Bueno, se miramos as pagada fechas por libres nós. dos pajadas, eu non vou pagar un duro, estou pedindo 20 euros cada un. Pero estás Espérate, ofrecendo organizala, estás metendo na comisión. Non te fagas eso, non te metas... A xente está dicindo, hostia, hai que non organiza, bum, que hai que poñer de cota, 100 euros, eu pago. Eu que non quero organizar. Este é un problema, Galicia. A xente que non quere é organizar cartos de sobra, para o que quieras, churrasco, ginebra, coleguitas, lo que tú quieras. Agora, non te ofrezcas a organizar, porque a xente ve unha posibilidade, vais meter, vais empezar a chegar privados dicindo, ei, mira esta foto de unha entrepierna. Digo, no, vais empezar a chegar... A ver, cando é esa festa? Tal, levo a punto. Bueno, Fai sea falta como sea. organización. Sí, e para as festas tamén. Sexa como sexa, unha festa con los coleguitas organizada por ti e por min estaría Que mellor. non vamos a organizar, no. Que me deixes falar? Que nos vai meter nun follón, Que unha festa dos coleguitas organizada por ti e por min estaría mellor que un concerto de Coldplay. Porque a xente ora... Ti estuveches algo en Instagram. A xente foi todo o mundo ver a Coldplay. Non, estuve na casa, non estuve en Instagram. Donde é Instagram? Que rotonda que pilla? Eu non fui ao concerto e seime a lista entera de cancións, macho. Porque agora, ir ver a Coldplay é como ir de brunch. Puro postureo. Xa te levantas pensando, eu por que hostia non quedaría na cama? Porque claro, tú te queren a mirge. Pais de brancho ou pera Coldplay? É que non foi ninguna das dúas cousas. Exactamente. Levas o tute que nin dios, tens que madrugar, costache cartos. Non che gusta, pero vas. Por qué? Porque vai túa prima de Mazaricos e ti non vas ser menos. E dixo unha cousa, eu creo que moita xente foi ver a Coldplay pensando que era o 2. Pero que teño clarísimo. Ti sabes que toca Coldplay? Coldplay. No. Coldplay. Coldplay cantan Viva la Vida, que dixo eu, que se note. Viva la vida. Ten unha canción que chama Viva la Vida. Viva la vida. Que se note. Que son ritmos latinos. Sí, ojalá. Teñen a mesma ansia cantando que Vetusta Morla. A mesma ansia que Vetusta Morla. Si ten unha canción que se chama Viva la Vida e o tipo chamase Chris Martin, non será primo de Ricky Martin? Creo que a Coldplay e a Vetusta Morla lle pagan os psicólogos para que depriman a xente. Sí, pero vou dicir unha cousa que estou pensando agora. Chámase Coldplay. Jugamos frío, non engañan a ninguén. Ti si vas a ver un concierto de patada nos collóns e che mete unha patada nos collóns non podes dicir, que me meteron unha patada nos collóns, hostia, amigo, é que no cartel poño mejor. Pasa ya o combo dominicano, que se chama un combo dominicano e non é dominicanos. Nin hai un combo. Non hai un combo. Non che dan unhas patatitas con cubata, eso sería un combo fantástico. Pero no concerto de Coldplay hai LEDs. E a min todo que hai xa LEDs, macho, iso volveme loca. Eu vexo un bar con LEDs e métome dentro a pedir unha caipiriña. Xa teño levado máis dun disgusto por culpa deso. Eres como as polillas, como a xón a luz. Tal cual. Eu vexo unha luz LED.
Mates contra o LED, non é que vai a ver, vai a chocarse con É ele. que dá moi boa foto para Instagram, o LED. O LED dá moi boa foto de Instagram. E porque non te viste hai fotos tan feas, entonces. Ah, non, que sei. Ti sabes onde foi o concerto de Coldplay? A ver, Coldplay, Madrid, Barcelona, Oporto, Manchester, Berlín. Ah, Bueno, no, espera, foi xente española a Madrid. foron Berlín, foi gallegos. Madrid. Foron gallegos, Madrid. Vale. Gallego gusta ir a Madrid, Feijóo, Franco, Rajoy. Coimbra. Non vou Que- dicir o que penso de que fixeron un concerto en Coimbra, que teño un hater portugués que non lle gusta que me meta con Portugal. Ahora, só digo unha cousa. A próxima Coldplay alquilo o pabellón polideportivo de Dodro e está increíblemente mejor. Foi en Coimbra. En Coimbra, ti sabes que hai en Coimbra? Ou Sacristán, Nada de máis. Coimbra. Nada máis. Mollaba o pan en aceite, deixaba os santos escuras. E ya está. Coimbra, pero Coimbra ten bo equipo de fútbol. Sería que teña un estadio guai, ao mellor por eso, non? Non sei, eu que sei é que estuvo Coldplay 15 días, non sei, no, 4 concertos fixeron en Coimbra. Onde foi esa xente? Non hai ningún centro comercial, joder. Non Oxe, hai non- un... Non hai un primar. Non hai un... As cancelas. Que, por cierto, diz que Coldplay, o sea, diz que no, vino, porque puxaches tantos vídeos que vino todo. Teñen como o escenario é gigante, gigantesco. Entón, para que o tipo, para que todo o mundo o vexa, pois ponse primeiro aquí, despois ten unha pasarela que cruza, e despois ainda ten outro escenario máis adiante para que o vexa a xente que está adiante de todo. O sea, ti imagínate, é como si actúa a Panorama e acaba tocando no palco da orquesta de enfrente. Está dicindo que no concierto de Coldplay hai unha pasarela. Unha pasarela. E farán isto de... Cruza la pasarela! E corre. A verdade é que é o soño da miña vida, ojalá. Cruzar la pasarela. Sí, E que nunca me digan, poderías... cruza la E si- pasarela. E se te estuveras en o techo e dixeran cruza la pasarela, seguramente caerías por lados, porque como sempre vas borracho. Bo, borracho e torpe. Dúas cousas que fatal. No, moi ben, porque cando eres torpe de normal, estou con todo o meu pai de toda a vida. Os borrachos teñen problema cando van conducindo nas retas. Porque aí é cando va, pero nas curvas van guai, porque vas porque o que te mata é a reta. Entón ti, como eres torpe, serena, e vas xa ás eses, despois o emborracharte estabilizas e vas reta. Entón, se a veces andar reto é que está borracha. Se vai abaneando, é que vais de normal. Es mi teoría. Eu non entendi unha palabra. Bueno, coita unha cousa, Que? que tuve unha reflexión. Bueno, outra vez. Vale. Non che condiron os festivos, te vas a reflexionar todo o tempo. Hai que Pensei desconectar, hai que apagar o cerebro. No, Mira que a mí ben gusta iba aquí metelo con Rivera. así. Así todo o tempo. Mira, Eu teño o cerebro así todo o rato. Despois métolle un lorazepam e un chupito de tequila e quedo nova, chico. É así. Mira, co tema de ir a Coldplay, a ver concertos e todo isto, tiven unha reflexión. Sobre todo dos concertos e dos festivais. Poden os organizadores de festivais, de eventos, de conciertos, de toda esta chambonada, deixar de sacar entradas con 80 anos de antelación? Pido desde aquí, por favor, porque despois, cando che toca ir, xa che morreu o compañeiro. Bueno, morreu, mataches a ti. Está todo o día revendendo entradas de conciertos porque se deixaron cas parellas, joder. Sabes, menos os do Son do Camiño. Os do Son do Camiño estánse revendendo porque son unha puta mierda. Tamén che dixo unha cousa. Estamos ben. A quen comprou entradas para o Son do Camiño e ora quere vendelas, está che ben, lo siento. A quen se lle ocurre mercar entradas para un concierto sin saber quen vai? É que eu son a organizadora do evento e meto-vos a Fran Perea por joder. Porque Fran Perea non é unha coña, Fran Perea Si vai- está... Se vai Fran Fran Perea, Perea- mellor para tel. No, Fran Perea está chungar tocando 45 minutos é 1 más 1 son 7, que a primeira vez está guai, despois cagas por ti. E vou che dicir unha cousa, e xa cando era de... Como se chamaba a serie 1 más 1 son 7? Los Serrano. Xa cando era de Los Serrano, tiña efectos na voz. Ti ora escoitas cantar a Fran Perea 1 más 1 son 7, é unha puta mierda.
O sea, que ti eso vístelo. Por favor, buscade Fran Perea, directo, concierto, 1 más 1 son 7. É unha puta mierda. Non é Eu o son fan. disco... E mira que eu comprei o disco de Fran Perea, de cando ainda existía o Tom Manta, e agora perdeuse eso. Ti non compraste o disco, ti viches 1 más 1 son 7, pensaste que era o libro de matemáticas. Correcta, la suma está correcta. Eu comprei o disco de Fran Perea só por esa canción. Fran Perea ten temazos, La chica de al lado e todas estas, que son temazos, canta moi ben, hai moita envidia, porque a mellor a gente foi de invitada ao traballo e non quixo No, tomar uns cubatas con usted. non é Están verdad. moi rencorosas. Non é Están moi verdad. rencorosas. Son os que che poñen carita e se ríen como máis iglesias. Os outros son unos inútiles. Non é verdad. Buscar en YouTube Fran Perea 1 más 1 son 7 en directo. Por E deixademe a buscar- vosa opinión. Buscade e disfrutade, porque temazo, e canta moi ben. Que canta millor Cali el Dandy. Olvídate. Cali el Dandy son 1 ou 2, que nunca sei. Son o cartel de Sinaloa. Eu quero dicir unha cousa de Coldplay. Me cago en Dios, xa falei do segundo camiño, xa falei de Fran Perea. Pero, pero vale, eu 5 vou, minutos eu con vou. retraso. Bueno, cando Eu acabes... teño a marcha menos. Que veño de dormir. De canto foi a sexta hoxe? 2 horas. Con 2 cojones. Siesta de manta. Que diste, fai calor, eso daches como un porco. Sí, pero mandei igual. A siesta é para sufrir. Quero dicir unha cousa de Coldplay. Si Coldplay ten un escenario gigante, reparte pulseras con luces, é dicir, reparte cousas para mandarche encender e apagar. Pode ser que Chris Martin sea alito da panorama con pelo? Hai acróbatas en Coldplay? No, o sea, é a panorama Hai mal. Fátima Pego en Coldplay? No. A mí estás facendo parvo indo a Coimbra? Podes ir a Cambados e ver a panorama? Vale. Canto vale unha entrada de Coldplay? É que sei, 200 euros. No, 100 por aí, non? Si pagades 100... Eu sei isto vou dicir e isto é completamente certo. Si pagas 100 euros por ir a ver a Coldplay, si sodes 7 amigos, xa non vos poño como Jesucristo de ter 12, 7. E poñedes 100 euros cada un, son 700 pavos. 100 pa churrasco, 100 pa alcohol e 500 pa un dúo. Armades un tremendo fiestón que se te va la olla. Pero non, preferimos ir a Coldplay. Por qué? Por non organizar. Porque ese é o gran problema deste país, que ninguén quere organizar. Así que o que quero é que valoredes a esas personas que din churrascada tal día, xa chamo eu xa reservo. Esas personas son as que valen ouro. Pachanguita de fútbol sala, vou buscar as chaves do pabellón, levo o balón, quedamos. Botellón non sei onde, xa vou comprar eu. Esas personas son ouro. Esas personas son as que fan avanzar a sociedade. Esas personas son as que lle había que dar unha paguita. Esas personas son as que valen. Esas personas son as que deberían ser alcaldes e alcaldesas deste nuestro país. Así que, Rueda, Pedro Sánchez, Ministerio de Cultura, Unión Europea... Non sabes máis. No. Cara y Sedal. Premio para estas personas son lo mejor que hay, y beso en los labios cuando los veáis por la calle. Esas mismas persoas son as que ti mandas a tomar polo cu cada vez que mandan un WhatsApp. No, eu non lles contesto. E se Vale. non vas ir a unha... E se te meten nun grupo para ir a unha festa ou para ir a algo e non vas ir, bótate fora. Sí. E que moi que estorbas. E cando é así, hai que dicir algo ou marchas do grupo sin máis? É recomendable dicir, eu non podo, e bótate fora. Pero con que te Inmediatamente, botes fora, verdad? Eu estou de acordo diso. Sí. En dicilo e non esperar resposta, porque hai No. moita xente... No. Claro, que hai moita xente que está esperando a resposta. En plan, chavales, que sei, deixo o grupo do traballo porque marcho, porque me despediron. E está esperando que o resto lle digan, que pena, chao. Carla, a ver, estamos falando de facer pachadas de fútbol sala, de facer cenas, de ir de festa. Ti traes aquí, por exemplo, que morre teu pai, pois que se salga do grupo da familia, non que tea esperando a que lle deades o pésame. Hostia, Carla, Hostia, no, tío, pero cando ti pasa algo tal, que cosa divertida. no, marchas do grupo, non estás aí esperando que a xente che diga que pena que non podes vir, que pena que marchas, non sei que, tal. No, marchas e punto, que hai xente que está esperando aquí desa condolencia, macho. Que non podes vir á boda, que pena. No, pois ao mellor estás levando unha alegría que nin Dios e non poden rajar de ti porque non te vas do grupo. Hai que irse dos grupos para permitir que a xente raje de ti. Eso es. Dos da familia tamén. De todos.
hai algún cabrón que fai o de eu non podo ir e non se bota fora a ver si din, bueno, pois por ti cambia a fecha da boda. Sí, sí, Eso, sí, sí, sí. se non podes ir, non podes ir. Chao. Oye, que imos a facer a festa da Finsa, que somos 3000 personas no escala, o día 24. Eu ese día non podo. Non, entendes que 3000 personas son mellor son menos importante que ti, José. Podemos entender eso? Sí. Coldplay, o que lle pasa a É Coldplay. verdad. Cara de algo. Que dá unha pulsera con luz, Coldplay. Eso me enteré yo. Sí, que Unha tens que pulsera. devolver. Tens que devolver. Moi cool play, pero tan cool non é. Hai que devolver, como nos concertos del combo dominicano, tamén hai que devolver. Como pode ser tan ajañabobos que che dea unha pulsera con luz e flipes? Non, é que a pulsera encendíase. Hombre, é que unha pulsera con luz, só que diría que non se encende. A miña non funcionaba. Me pagaches a euros. Tamén che dixo, é un concierto en Portugal, sería o normal. Tens algo máis que dicir? O teu hater portugués outra vez. É que teño un hater portugués que vos vou dicir unha cousa, voulle mandar unha mensaxe de aquí de... Concordia e conciliación. Con concordia, conciliación. Basta concordia. Vou mandar un mensaxe de concordia ao meu hater portugués, que é moito hater, pero seguíame tamén no meu Instagram personal. Pero bueno. Instagram sí, pero payas tamén. Perdón, hater sí, pero payas tamén. Voulle mandar un mensaxe de conciliación que é esta. Vete a la mierda, hijo de puta. Carla, por favor. Eu vos digo unha cousa, a mí toda a xente... Carla, respeta. Sí. Respeta. Manda a merda en portugués. É que non sei. Pero escoita. Foda-se, pa. Eu toda a xente que me molesta, desde aquí hai que dicilo, hai que normalizar el bloqueo e la cancelación. Que me das os buenos días con mala cara, te cancelo. Que subo unha foto en Instagram e non me daches like, te cancelo e te bloqueo. Esas cousas hai que facelas. Hai que facer igual que... con tranquilidade, que eu te dicir. Eu teño xente silenciada e bloqueada. Sí. Por qué? Porque non me interesa, que eu te dicir. A mí que me importa que fores á playa Mona da Virgen e me estés enseñando as pernas nada, pois te bloqueo e te cancelo, chao. E hai que facer como no do grupo de WhatsApp. A la primera, al toque. A la primera, a la contestación, block e denuncia. Non hai problema meu xa. Que señores que Instagram los juzgue. Eu, fuera. Bueno, eu son das que me gusta bloquear como de deixar o grupo de WhatsApp, sabes? Que avisas, en plan, pues vete a la mierda e bloqueas. No, tanto no. Solo si me tocan los huevos. Por eso che teño a ti bloqueado. Queres dicir algo máis? Queres dicir algo máis desto ou cambio de tema? De Coldplay? Sí. Coldplay en Coimbra. Coldplay, que, a ver, que está de puta madre. Eu non vou criticar a música nin vou criticar Coimbra, pero entendemos que as dúas cousas son dúas cousas de perfil tranquilo. Vamos a definir que Coldplay e Coimbra son dúas cousas tranquilas. Sí, home, non é de ir ver a Martin Harris a Ibiza. Eso es. Acabas de flipar con este... É que foi un símil brutal, xa de primeiras, hostia. É que teño moita xente que fai eso no meu Instagram. Sí, no Instagram. No Instagram, entre as pernas, bueno. A ver, decía... que son dúas cousas xa tranquilas. Pois non lle meteron uns fados tamén no concierto. O telonero foi unha telonera que cantaba fado, sí, con dos cojones. Fado, Coimbra, Coldplay. Quen anunciaba eso? Un antidepresivo? Esa sería a típica cousa que eu denunciaría e bloquearía, porque é unha falta de respeto. Ala, chau. Ahora sí podo cambiar de tema. Tens algo que dicir dos festivales, porque xa que vas con retraso? Dos festivales que venden entradas 80 anos antes. Que vayan tomar polo cu, que non vou ir a ningún. É que a todos nos pasou eso, de comprar entradas cun grupo de amigos, con parexas, con, eu que sei, que no momento levaste de puta madre, chega o día e diste, hostia, tío. No, pero é imposibilita completamente ir. Claro que sí, 6 meses, 7 meses antes. Eu que sei, daqui a lá con quen vou ir. Pois xa non é con quen vou ir. Eu que sei se eu vou existir.
Eu ahora mismo, dirme, dentro de 3 meses vas queimar 200 euros un cubata? Sí, dentro de 3 meses ao mellor non teño nin roupa, que eu tuve que vender toda en Vinted, como fai algún influencer, para poder vivir. Non sei se vou ter traballo, vou saber se vou querer ir de pendoneo. Xa. Pois sí, Por fatal. eso que me gusta a festa da aldea. Sí. Que Que non hai son que sempre anotarse. nas mesmas fechas, están ali, gratuita, tú vas, non vas, que Sí. lo mejor que hai. 6 meses antes, cómprame unha entrada por 100 euros. Ti te crees? Ti te crees? Que vou Sí. saber eu si me vai a pillar o meu... Joder, o que me Pode vir, vende os porros. pode vir outro coronavirus. Escoita, Ojalá, é o que facía falta. vou cambiar de tema. Noticias da semana. Pero con mascarilla dá ao revés. Un coronavirus que bueno que levar a mascarilla así. Noticias da semana. A semana pasada, no, porque non houve programa, pero na anterior, falaba das despedidas de solteira. E esta semana saiu unha noticia de unha empresa da Coruña que organiza despedidas de casada. Hostia. Despedidas de casada. Que claro, as despedidas de casada, esas sí que están ben. Esas están de puta madre, non? Esas despedidas de solteiro, eso é unha puta mierda. Pero a despedida de casada está ben, ti mira. Estuve lendo o que fan. Nas despedidas de casada, collen un barco, botellas de viño e un boi. Que espero que sea boi de marisco. Porque a min que un fulano se me restreje desnudo o seu pecho musculoso mentras bebo un vinito nun barco cas miñas amigas, espera, sí. Sobranchas amigas aí, nese plan. Unha cousa, só que un matiz. Un boi de desnudarse, podemos chamar stripper ou stripster. Porque é amigo de boi en gallego, podemos Vale, chamaremos usar a palabra stripper. A partir de ahora chamamos stripper. É que a min boi recorda a dúas cousas completamente opuestas de desnudarse. A ver, tamén llevas chupar a cabeza, que merda. E non te pode, é como o boi de terra, non te pode follar. Por que? No, é que os bois cortés están castrados. Bueno, é igual. Hostia, aí va. É o que é fillo de veterinario, a veces escapas estes conocimientos. Quería decir que o stripper... Joder, pero estaba pensando no boi de marisco, Bueno, porque para que eu son de interior. Ti vistes, como las dos Galicias. Claro, é verdad. Que diría Feijóo. Bueno, que? Ti, o stripper, dixeches un barco, alcohol, mulleres e un stripper. Non é moi peligroso para o stripper, porque vaise aceitar todo e vaise poñer a quitar roupa, que é complicado, como caia do barco, vai tomar polo cu, porque querense tirar a rescatar ao stripper. E vai caer. Aparte, vai caer. Vai caer, porque van a vai intentar caer. traballar. É unha despedida de casada, vai caer. Vai caer, seguro. Vai pasar isto moi de... Que é de, caeu o stripper ao mar. É parte do show, seguides, agora que veño coñer agora nunha galana. Pois escoita, porque despois, nas despedidas de casada, o que fan é ir de ruta. De tapas! Esa é a ruta boa, joder, a ruta de tapas, non a min que me mandades un WhatsApp para ir a unha ruta de senderismo. Ir a andar, a donde? Para ir hai que volver, vos dades vos conta deso. Que teño cara eu de Paulo Coelho para andar facendo rutas polo mundo. É moi espiritual, é moi espiritual, é moi espiritual. Sabes que é espiritual? Un chupito de Jägermeister é espiritual. A ruta de senderismo meteda no cu. Ruta de tapas. Nunha despedida de casada, eso é o mellor que hai. Podes facer unha pregunta. Sí, claro. Despedida de casar de unha persona que se lle divorcia e entón fai unha despedida. Sí. É que o mellor non pillara moi ben o tempo. Fíjate que eu, sí, a tope, pero despois pillo a xente a parte e pregunto, mira, que eu que son un pouco tonto. Sí, despedida de casado significa que estabas casada, que te vas divorciar, e entonces volves a estar solteira. Entón fanche unha despedida de casada. Joder, quero dicir un par de cousas. Unha, claro, hai moita diferencia porque na despedida de casada realmente si tes algo que celebrar. Hostia. Entonces, claro, o ambiente, inda que fixeras as mesmas cousas, inda que foras a unha bakery, como decías ti o outro día, vas con ilusión. Vas con outra alegría. Vas en plan, e aparte, non só ti, sino as túas amigas, que van en plan, é que mira que cara ten agora, mira que cara ten, como lle brillan os ollos.
sabes? A outra é mandar a unha persona ao cadal, sabes? Ai, a me dar as últimas voluntades. Isto non, isto é ábreselle un... E despois, que bonito é ter estas cousas de outra persona. É dicir, que se che divorcien todas as amigas e poder ir e mangalas sin ter que pasar ningún traballo, sabes? Eu llego con meu maromito e facendo as miñas cosas e que se me divorcien as compañeiras. Que volva a ser isto? Alguén que organiza. Que é o que necesitamos neste programa. Alguén que organiza. Eu te digo a cousa, mira, estánse facendo millores despedidas de casada e de solteiras. E xa pasaba isto cun tema que me gusta moito, que me chama moitísimo a atención, que vou facer un estudio sobre isto, que son os partidos de fútbol solteiros contra casadas. As casadas sempre son millores que as solteiras, porque meten cada verjallazo, bumba, dalle todo igual, o sea, que bicho no juego dun partido deses? Despois fan No. trampas, nunca bicho un partido de solteiros contra casadas, as No. casadas fan trampas, compran ao árbitro, todos os delitos, cantos existen, fanos as casadas, o sea, é loquísimo. Pode fazer unha pregunta personal. Sí. Tua Santa Madre participou algo vez nun Sí. partido? E facía todas as trampas que antes había. Pode que eso sepa lo de primeira mano? Pode. Claro que sí, eu non participaba nestes partidos de solteiros contra casadas e facía todas as trampas que antes había. Entón, é Ten normal. cuidado que non participe tú nunha despedida de casados. Que tamén vai fazer as trampas digo. todas. É normal que ti, cando metes a casadas a facer unha despedida de casada, tamén arramblen con todo, porque a casada é unha especie salvaje que está quere estar en peligro de extinción. As casadas queren deixar de existir para volver a ser o que eran antes de tomar a peor decisión que tomaron na súa vida, ser solteira, deixar de ser solteira, queren ser solteiras, joder. Entendes? Por iso, cando hai unha manada de casadas na que unha consigue volver a ser solteira, celébrano porque é a Champions League. Ves a luz ao final do túnel. As túas amigas, o sea, as amigas que se divorcian na pandilla son o mesías. Porque mentras vos estades por aí de perreo, folleteo loco, hai unha amiga casada na súa casa cheirándolle os peidos ao seu home dormido. Porque hai xente que bota peidos mentras dorme. Eso un pouco se habla sobre isto. E se non é joder, parece. Están na casa dicindo, joder, ainda queda esperanza, eu ainda podo volver a ser solteira. Entón, as amigas divorciadas sodes a esperanza deste país para as mulleres. Só quero dicir unha cousa. Hai que facer máis despedidas de casada. Leña al mono. Había gracia dicir eso. Eu creo que aí está a sororidade. Eso é a Claro, definición de coño. sororidade. Este é a Porque sororidade. ti sigues en la mierda, pero alégraste de que outra persona non. E tes esperanza. Hai maior sororidade que esa. Eso é o auténtico feminismo. Que se divorcie unha compañeira e ir todos a emborracharse e a tocarlles os abdominales ao chavalito de 22. Eso é o auténtico feminismo. Irene Montero, vai organizar despedidas de casada, coño, que andas? Para que tes un ministerio, cojones? Tal cual. Vale. Queres dicir algo sobre isto? Sí. Que os homes non temos despedida de casado porque lle chamamos cena de fin de temporada do fútbol. Cena de fin de temporada de veteranos é a despedida de casado dos homes. Pois vouche contar un par de noticias que vin. Esta xa era unha noticia e vin outra noticia, perdón. Dou o bote para Colodeiro. É que sei, eu anos. Porque leva 3 anos co programa e está con esa vaina. Mira, a noticia máis importante da semana. Atende, Un home detido por circular a gran velocidade trata de colocar ao seu can no asento do conductor para librarse da multa. De los creadores de O meu can comeu meus deberes, chega O meu can foi a 150 pola autopista, pero non lle pagou a AP9 que non tiña sueldo. Porque non tiña un can. Ai, me gracia isto de culpar ao can de todo, sabes? Pero de conducir. De cousas, pero botarlle culpa ao can de cousas da vida, sabes? Por exemplo, cariño, esta mensaxe chamándolle cachondo a Mario Casas por privado non a mandei eu, foi Trotsky. Sabes? Ou que sei. Mamá, eu non suspendín economía, suspendeu no can. Cousas así, sabes? Bla, non ten puto sentido, pero é tan absurdo que é.
Sabes, ou, neno, teño que dicir a verdade, os reis magos non existen, son la patrulla canina. Mamá, este 50 euros de porros son do can. É o can. Hijo de puta, para que te chivas, cabrón? Ou, eu non lle chamei ao xefe su normal profundo, foi Toby. Fai moita gracia. Papá, a que non sabes que enrayou o coche? Que de todas formas, o sea, que o tipo foi detido por ir rápido. Non estaba borracho, Como que fará este tipo borracho, joder? Sabes que molaba? Que o que fora borracho era o can e o coche era del e me día, no, leva o tío que non dou por conducir. Agora hostia, pues. Pois sí, cousas, nós dándolle voz sempre ás noticias importantes. Dándolle ladridos. Podes facer un ladrido dun can? Non me sale mellor. Non, a verdade que non. Vale, pois imos con o consultorio xa, por iso ben. Dios, está a morrer. Pois imos coa primeira consulta do día. Díganos aquí. Por que a auga do mar está quente en inverno e conxelada en verán? Pois mira, digo que hai cuestións para que a ciencia non ten explicación. Porque a auga do mar está quente en inverno e conxelada en verán, pois non se sabe. Iso é o mesmo que preguntarse de que vive la casa de la carcasa. Non se sabe. O sea, son tiendas que están ubicadas nas mellores rúas das cidades, abertas hasta as 10 da noite, abertas incluso días nos que pecha o Zara, que eso nin a hostelería. E con 5 dependientes para venderche un protector de pantalla para o Huawei de 5 euros. Como é posible? Misterios. Cosas para que a ciencia non ten resposta. Outro misterio que a ciencia ainda non soubo responder. De que vive Procis? Sabes o que é Procis? Procis. Procis é unha tienda que lle manda chándals e barritas energéticas a todos os influencers. Se lle das un chándal e unha barrita energética a todas as chavalas que teñen máis de 500 seguidores, de que vives, Procis? Non se sabe. Dende aquí pido a Xunta de Galicia máis investimento en I+D+C para investigar isto. De que hace? I+D+C, ideas do carallo. Así que, por favor. Esa é a miña explicación. Mandarlle chándales e se ti lle mandas o teu produto a xente que o iba a consumir, que vendes despois? O sea, é como se eu vendo droga e lle vou dando aos chavales a primeira... vale. Está bien, Procis, está bien, vale, lo pillo. Pero, que sei, non sei, venderán da beneficencia, será o Cáritas das influencers. De que viven? Ai, ui. Vivirán da benemérita. Que che dan ganas. Viven da Almádena. A ver, ti sabes isto da auga, porque está quente, porque está fría. Vamos a ver, eu teño... Creo que a xente, a veces, e que non lle parezca mal a ninguén, e pidolle disculpas á persona de antebrazo, por que escribides alcoholizados? Cando está quente a auga en Galicia? Cando está quente? Estarme dicindo que esta persona vai en xaneiro a meterse a auga en pelotas en plan, ai, que calentita está. No, eu vou vender o calentador que está moi calentita, que como? Igual é un Vos aportos en xaneiro, miña reina, a ver como está a auga. No, eu creo que é un... Que sale o pescado que pescas en Portosín, sale xa ca bolsa de pesca nova e xa sale congelado. É que eu creo que esta persoa é un jubilado da Coruña. Sabes, que tanto todo o ano están nadando ali en Riazor. A auga está quente no inverno e fría no verán por choque climático. É dicir, se ti dentro levas un colacao, como tes líquido quente no teu corpo, o próximo líquido que toques está á mesma temperatura. E no verán, como levas 7 kilos de cerveza ou de sangría a menos 12 grados, ao chocar ca auga tamén está fría. Chámase choque térmico. Explicoume un día Jorge, mira,
despois de facer o amor. Dicías ti que a xente non se escribe alcoholizada. Eu creo que, sendo honesta, creo que nos consideran deuses e que sabemos todo. Ese é o que te consideras ti a ti mesma. Que, ojo, non critico que comenten alcoholizados, porque nós tamén facemos o programa alcoholizados e entre Home, sempre. borrachos nos entendemos. Hai a xente que non lle entendo e pois cando estamos borrachos é como De eso vai a seguinte consulta de estar borracho, porque di aquí unha persoa. Este consello é moi importante, agora para a época que ven de verbeneo, vale? Céntrate. Di, non sei como dicirlle a que me gusta se imos tras da orquesta. non sei, podesme repetir, por favor. Non sei como dicirlle a que me Ah. gusta se imos tras da orquesta, o sea, que quere morrear cunha chavala na verbena detrás do palco da orquesta. Eu, en principio, giñaríalle un ollo e faríalle. Así que a lengua. Eso parece que queres churros. Ah, bueno, churros, vai a ver. Non é así. Un pulmón. Ou non, pode ser unha parella non Sí. normativa. Sí. Parella non normativa, que unha parella non normativa é Feijóo con outra persona, porque o normativo Feijóo non o aplica. Digo, peina que non sea normativa, lambe, seguro, eso seguro. Eso seguro. Si non, para que vai? Para que te escondes? Pero eu faría o con xestos. Sabes, porque diante da con xestos, o de dicirlle, non iría andar a Porque dicir... con xestos tamén estaba ben. Pasa. Porque, joder, diante da orquesta, intentar dicir algo molesta moito, sabes? Que che verden aí no oído, non é moi erótico que che pitan os oídos e tens que estar facendo así rascándote. Quítache as ansias todas de morrear con ninguén. Porque dentro, ti pensas que estás facendo guai, que estás entrándolle guai a outra persona, pero en realidad non estás sendo un playboy, estás máis ou menos é unha cousa así visto desde fora. Creo que non me salo de facer de borracho. Vou non intentar, vale? Pido disculpas. Para non salir sin lavar 28 anos. Pido disculpas, pero dende fora, cando estades intentando ligar cunha chavala... Que tes medo de que se fade a asociación de borrachos de Orihuela? E di, non, estás facendo, perpetrando... No, pero están as expectativas moi altas sobre min neste campo. Sí, sobre as túas dotes actorales están aquí, Entonces, vos desde fora pensades que estades sendo un playboy, pero desde dentro, perdón, pero desde fora o que o resto do mundo vemos é un tipo agarrándote así polo ombro, que non sei por que te se costume de agarrar polo ombro, e dicindo, guapa, queres un pouco de Larios con gaseosa? Que non queda swip, tónica na barra. Entón, acto seguido, que fai o borracho de turno? Que fai o borracho de turno para dicirlle ao chaval de ir morrear detrás da orquesta? Dille, imos mexar detrás do palco. Porque todos os tipos que queren morrear din, vou mexar, ves? A vos parecemos eso o culme do romanticismo, joder. Vos creedes que está Pablo Neruda matándose a escribir poemas para que vos cheguedes a un campo da festa cos coleguitas sonando de fondo e para lijar propoñades ir mexar un poquito de por favor, hombre. Non me joder. A ti tú. Quero dicir dúas cousas. Unha, nas orquestas critícase moito que falan moito. Que estes falan moito. Bien, hai que aproveitar esas pausas de falar para meter as fichas. Non me metas as fichas cando está o panorama a full de volumen. Claro. No, aí non, espera, que te dando o seu responso e aí estás. Aí é onde metes o hueco. Por iso hai orquestas que falan máis que menos. Para que ti poidas traca. Unha moi boa orquesta para follar é Olympus, porque falan moito. Entón, paga, aí estás onde meter. Eso é lo primeiro. Despois, moito cuidado cando están tocando o Follow the Leader, porque ti ves a unha persona facendo e siga. Non é que está bailando. Punto 3. O de ir detrás do palco da orquesta gústanos e témoslo establecido en Galicia como un sinónimo de folleteo. Ahora, son cosas que se usan, que están como conceptos que están moi ben e que están moi arraigados para a comedia. Ahora, non é práctico. Non é nada práctico. Detrás do palco da orquesta normalmente hai xente mexando e hai un montón de clines con pis. Buscade outros sitios para morrear.
Non recomendo tampouco detrás da cantina, porque suele haber un desagüe para o lavavajillas. Porque en Galicia as cousas fanse así, desagua o lavavajillas, desagua por ali, polo medio. Os bons sitios para morrear son o cementerio e a iglesia. Non hai que ter sexo católico. Bueno, pues cando dis lavavajillas no bochinche este do campo da festa, refiéreste a un capacho con auga. Non. E non lavavajilla. Non lavavajilla. Outra cousa que non lavavajilla. dixestes, debaixo do palco da orquesta hai xente mexando e cativos xogando ao escondite. Porque Así que non é agradable. Sabes, ir ás pistas, meter con coche... eso promociona os Sergas. Pon os cativos a xogar, porque unha vez que pillas non pillas unha enfermedade en tu puta vida. Como xogas un pouco debaixo do palco da orquesta, entre a droga, o mexo e o semen que chupas, listo, ala! Vacunao. Cando foi da Covid, tuvo as dúas opcións. Puñemos centro de vacunación ou puñemos palco da orquesta. E, bueno, ganou o centro de vacunación. É o Vale. máis importante para ligar cando se está de festa, Que? No, que si mo dis, porque non teño puta idea. Non liguei en mi puta vida. Pero ti estás dicindo os sitios vos para morrear. Vas a dar algún consello ao chaval do que lle ten que dicir... Ah, quere ir a morrear con unha chavala. Queres saber cal é o consello para dicirlle, vamos detrás do palco. Ti estás dando consellos para si lle di que sí, pero el quere e como consigue que lle digan que sí? Joder, claro, hombre, no. Vai-me traballar ti mañán, non te jodas. O máis importante para ter unha relación sexual placentera. Non é de falar de placentera, el quere tela. E acerca a rapaza e eu dou dous consellos. Uno, aprobado por el Ministerio de Igualdad, que aquí dijas, mira, gústasme e gustaríame que nos déramos uns bicos. Si me acompañas, estaría mellor que vaya eu solo. Que tamén é tamén máis bonita. Mira, eu vou ir ali e vou ter sexo. Se queres vir, ben, se non masturbome. E depois tamén recomendo... non vou recomendar isto. Mellor, non íamos ir presos. Recordade a técnica do velociraptor. Cal é a técnica do velociraptor? Mandas a un amigo que estea falando con ela e cando estea falando con ela vas ti a dille, queres vir comigo a morrear? Porque normalmente o teu amigo é tan gilipollas que por deixar de estar con el vais contigo. Moitas veces esas cousas pasan e acabanse liando co amigo. En plan, vas ali, mira que lle gustas ao meu amigo. Espera, pero ti és guapo, ai sí, ti tamén, non sei que. Ao final, esas trampas las calja el diablo. Por fai esa. Chaval, que querías... Vai andar e pedir, gustas ao meu amigo. E non podes perder nada, solo enviardas a un amigo, non lle dixas ao amigo tampouco. Esa é a nosa técnica que recomendamos para este verán. Ir a andar a unha chavala ou a un chaval que che guste e dicirlle, gustalle ao meu amigo. Non vaiades á festa solo, claro. Gustalle ao cantante da orquesta. Outro día contamos cousas que non funcionan. Si che parece. Uf. Non sei se contei eu algunha de fichas que nos intentaron meter ou que intentamos meter e non funcionaron. Vale. Porque, bueno, dos errores tamén se aprende. Sí, máis que dos aciertos. Vale. Outra noticia, non, outra consulta. Di aquí unha persoa. Cando vives na Coruña e te empezas a atopar os ligues de Tinder no Lidl, gasolinera, cole, todo mal. Isto creo que é unha opinión, non é un... O sea, creo que non está pedindo un consello tampouco, é como, vai, puta mierda de vida. Bueno, pois sí, desahógate, non pasa nada, perfecto. Espero, o de cole, espero que sea... É que, a ver, deste quería falar eu, vamos a ver. De todo. Parabéns, porque se te topas con ligues é porque ligas. Sí, bien, hasta aí, todo mal a prueba, todo mal recomienda, todo que sea sexo, pa'lante. O que me chama a atención é o perfil dos ligues, porque son un poquito diferentes. Atópaste cos ligues tanto no supermercado, como na gasolinera, como no colegio. O fulano que vai ao colegio, en principio non vai á gasolinera, e moito menos ao supermercado, o que significa que eu vou pensar ben. Vou dicir, parabéns, estás te tirando a un amplio abanico de idades. Entón, esta rapaza, ao mellor, ten 30 anos, máis ou menos,
Que é, recordemos, a treintena é a mellor idade para ligar. Por qué? Porque podeste follar tanto ao pai como ao fillo. As posibilidades son infinitas e xa como sexas bisexual, joder, hai che catar. Entonces eu vou pensar que vai por aí a cousa. Entón, se te atopas cos teus ligues, é porque os tes. É porque os tes. Entón, bueno, oye, Vamos a ver. e se os atopas na Coruña, márchate pa Vigo. E xa nos atopas. Vamos. O primeiro mes, o segundo mes volves ter o mesmo problema. Sempre se dixo, desde os 90, o Estado español tuvo moita precaución en recomendar o sexo con protección. Tes que ter protección. Solar. Tes que ter a protección de saber que non o vas a topar. Hai que Ah. preguntar Tinder, o que ten é que ten un chat antes. Pregúntalle onde vai a escola, pregúntalle onde bota gasoi, pregúntalle esas cousas útiles. Hai que ter un poquito de cabeza. Hai que ter unha lista de preguntas. Claro. Por exemplo, a mí non Claro. lle vas preguntar a que supervas, pero podes preguntar, gusta chumos do Mercadona? No, non me gusta. Bien. Porque vou ao Mercadona e me lo puedo chingar. O teu rapaz onde vai á escola? Pero lévalo ti ou a muller? Non, levo a muller. Bien, me gusta. A ver, e se non, eu teño unha técnica infalible. Supermercado, pides comida ao domicilio. Que che manden todo á casa, xa non te encontras con ninguén. Gasolinera, mandas o coche sin gasoi a tua nai, que lle bota ela gasoi. E o peor é que faz. Cole, o do cole eu como ixa. Non sei se me quero meter. É que me matou. Porque... Cole, pois desescolarízate. Vive de follar, como os de la Isla de las Tentaciones. Eu digo unha cosa. Esta rapaz, esta señora, esta chica... Esta é unha chica, non? Sí. Que dixo que se atopa... O sea, eu entendo que leva o fillo ao colegio e ali atópase co... No, eu creo que se está zumbando a un de 18 é un de 53. É outro de 35. Non E que a poñería cola. vida le sonríe. Eso pode pasar, pero aparte ten un fillo. E levo á escola e ali hai outro padre ou madre con la que hicieron el sexo. O chispeo, o sulfatación. Entonces, como é ese encuentro? Porque é moi bonito ir da man co teu cativo. Ai, mira, saluda a Carlos, saluda. Que igual o tens que empezar a saludar moito a partir de agora. Ou che dixa, mamá, podemos ir á casa de Juanito, non sei que. Podemos. E aí, ponlle el rec, la 1, la 2 e la 3, que estén entretenidos. Pero ponlle volumen, metille volumen. Claro, te imagínate que ti estás liando con Juan Carlos. E Juan Carlos ten ao fillo Paquito. E a túa filla diche, mamá, estou me liando con... Está me gustame moito Paquito. E ti, hostia, para que isto é incesto, non? Somos borbóns ahora, que para non te pelíes con... Estou eu entrando ao pai, respeto, pedimos para fillas e respeto. Non me fagades un Fran Perea. Que eu me ligo a nai, as fillas son territorio vetado. Sí, joder. Claro. Por cierto, unha cousa, só unha preguntita. Está funcionando Tinder na Coruña, non? Ou folla todo isto? Vale. Hai que descargarse Tinder, eso funciona. E poñer o ratio me polo na Coruña. Tamén, digo eu, vai xa tarteixo, non? Pica algo en Oleiros. Non se pode, no tema de follar non se pode ser vago. Non pode ser en plan, é que follei a todos os edificios e agora non pode ir no ascensor. Claro, porque estas aplicacións podes poñer a distancia, rollo, quero topar xente nun radio de 20 km. Pero tamén estaría ben que che filtrara a xente, rollo, non quero ligar con alguén nun radio de 5 km, porque non quero ligar aos veciños. E estamos, joder, estamos mandando xente á luna e estas cousas importantes, deixarnos de inteligencia artificial, e hai que potenciar isto, coño, que é o que nos importa. A mí que me importa que un ordenador me diga en que ano se descubriu América. É que lle importa o ordenador? Xa está descuberta, xa está. En Tinder podes ir ampliando o ratio. Sí. Eu fui ampliando o ratio e entrou un príncipe nigeriano.
Vale, outra consulta. Este tamén, ai por Dios. Cando che din de facer un 50 sombras de Grey, é para follar ou para partirche a cara? Esta persona está un poquito desorientada. Eu vou dicir unha cousa, eu non vin 50 sombras de Grey, nin vin a película, nin lin os libros. Por qué? Porque teño 28 anos, só che deixan vela a partir do 53. Está así clasificada a película. Non sei por qué, a película é unha novela que tivo moitísimo éxito entre as mulleres desa idade e sei que moitas delas, despois de ler o libro e ver a película, fixeron unha festa, concretamente unha despedida de casada. Había mulleres lendo 50 sombras de Grey e estaban lendo e dicían, hostia, pero isto se puede. Se puede todo, corazón. Ainda que hai que dicir unha cousa, que ao mellor se tes un maromo como da película, dache máis ganas de follar e non como o teu José Luís, que a súa postura sexual favorita é a máis loca que fai últimamente é comer donetes chupando os dedos. Entonces, bueno, si vedes creo a que- película, dime. que creo que con isto dixo todo, creo que se che propoñen un 50 sombras de Grey é para abanearte e ponerte de arriba para abajo, para un lado e para o outro. Vas a ver todas as coordenadas, amigo. Se vedes 50 sombras de Grey, non comades palomitas. O que entendeu, entendeu, non? Porque ti viste esas 50 sombras de Grey? No. Por que te estás poñendo colorado? Si vai de que as mulleres lles apetece. Bueno, é igual. Non comades palomitas si sodes mulleres. Porque fan chu, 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 chu. No, porque depois as mans van onde non teñen que ir e iso pica. Claro, joder. No, lavar as mans ante todo, Despois veñen as infeccións de Limpieza. orina. No. Igual que lle decimos a do Tinder de antes, limpieza. Non sei que dixi de 50 sombras. 50 sombras de Grey. É porque en 50 sombras de Grey había zoscamiento. Claro, creo que é un pouco usado o sexo que teñen en 50 sombras de Grey. Hostia, comes unha hostia pero metes a polla, a mí me compensa. Vamos, pero que necesidade hai de... Non? Sí, no, si quedamos para pejar e así para follar, para follar. Claro. A roupa é distinta, joder. Pero bueno, eu creo... Dime. Eu digo ao chaval que si che propoñen facer 50 sombras de Grey, a priori é para que te poñas contento, vale? Eu digo unha cosa. 50 sombras de Grey, supuestamente é unha persona que liga con outra e polo medio hai, bueno, bofetadas ao mellor e parrachitas en el culo. Non sei como vai o tema. Escupitajos, juguetes sexuales destes de látigo. Dale con el látigo, sabes, estas cosas. Eu sei como é o gallego. E estas cousas son americanas. Están moi ben. Como lle chuspan nun ollo a unha muller gallega, venche un cabezazo ao nariz. Andade con cuidado. Porque na película... Ídemos cantar. Vai haber hostias das boas. Entende? Que deixade isto por de fora. Nos o noso. O noso misionero... E ya. E ya, millonero, para adelante, pumba. Era aquí, lo que nos funciona. Pum, calidad, cabecita. Listo. Máxima postura sexual que recomendo eu é vendo fútbol. É a máxima locura que faría eu. A min vou che dir unha cousa. A min, simplemente con que me tires do pelo, dou unha hostia que das a postura sexual dos 360 graus. É que é iso. As cousas con permiso sempre, Eso é o primeiro. E ainda con permiso. E aí vou me poñer seria. Cousas con permiso. Oye, mira, isto te gusta, sí, non sei que. E tamén hai veces comes na cara, que se che está apartando, se lle estás escupindo así na boca e che está apartando, pois a mellor que non quere José Antonio, vale? Que ti non eres Christian Grey, ti eres José Antonio de Culleredo. E ves de matar 15 porcos pola tarde, non tens unha empresa e eres millonario. Así que deixarmos de rollos. Tens máis que dicir sobre isto? Sobre os 50 sombras de Grey, sobre todo isto, creo que o hombre gallego e a muller gallega
debemos tomar unha decisión e isto creo que xa é importante. Deixade de comer criollo, por favor. Ides de churrascada, comedes criollo e despois queredes morrear. Hai que decidir. O morreo Sí, ou o criollo. sí, sí, Por favor, sí. Ai, Amancio, fai unhas camisetas. O morreo ou o criollo. Non podemos estar a todo. é que en Galicia queremos facer 50 sombras de Grey e comer un trifásico con cebola. E comer criollo, e comer toda a porquería que anda. E, pois, mira, no, Christian Grey non está comendo criollos para despois morrer. Quero dicir outra cousa. E aquí, cos salvajes que somos, en vez de ir a un sex shop a comprar juguetes eróticos, collemos un pimpio, ali ao lado do río. Porque somos Que borracho. salvajes. Si Christian Grey. Aquí dinche de ir ao sex shop e hai xente que vai aí á corte, colle a ferramenta que ten para cortar carballos e usa para ir para a cama, por favor. Todos estamos de acordo de que si Christian Grey traballara de fontanero, a segunda película está denunciado e aí se acaba a película. Pero como é millonario, ai, gustalle unha bofetada. Que guai que estoy aquí encerrada. Que guai que non me deja marchar, no. Venme buscar no helicóptero. Red flag. É que ten É que, helicóptero. é que. A mí tamén me viñeron buscar un no helicóptero. O helicóptero que che dá a ti voltas na cama de noite. Dejemos las historias del 061 para otra ocasión. Pois Si sí. eres gallego, che din de facer un 50 sombras de Grey, ten cuidado porque o que creo que queren é que lle pintes a parede de gris. Ten cuidado que te van poñer a traballar, que aquí en Galicia pasa moito eso, que ti contas de que vas para botar un polvo e acabas collendo espigas de millo, poñendo as patacas, pintando a corte, lo que sea. En Galicia quedas para unha tarde de Netflix e mantita e efectivamente é unha tarde de Netflix e mantita. Non xa andamos con rollos. No. En Galicia, se queremos follar, dicimos, che, imos detrás do palco da orquesta. Andamos con máis metáforas. Esa é a máxima metáfora que existe. Sí, pero eso decímolo estando no salón con mantita e Netflix, dicimos, imos detrás do palco da orquesta. É unha señal que... Pois nada. Ti crees que Alfonso Rueda lle di á muller imos detrás do palco da orquesta? Eu, se soubera quen é Alfonso Rueda, estaría encantado de opinar. Ana Pontón dicindo yo a mí, vamos detrás do palco da orquesta. Ai, por certo, que cando subamos este vídeo vai ser, o sea, esta semana ou domingo son eleccións. Queres dicir algo sobre para o día de reflexión, este que hai que reflexionar? Eu reflexionei moito sobre isto. Sí. Non hai ninguén que estea ben da cabeza dispuesto a joderse a vida sendo alcalde. El sistema democrático rompió. Acabouse. Todas as persoas normales que conozco di, che queres ser alcalde? No, a outra cosa. Todo o mundo está cos seus traballos, ou cos súas oposicións, ou co seu fútbol sala. Todo o que se quere meter a alcalde ten un problema. Entonces, daqui a 10 anos, Galicia muere. Porque os alcaldes están quedando toda a peor purrelada que existe. Sin querer eu faltarlle a ninguén. É que eu teño un problema. Non, vou solucionar eu isto porque te estás faltando respeto á xente. Eu teño un problema que a mí fame falta moita reflexión. Eso de que 24 horas de reflexión. Non, a mí fame falta 24 años de reflexión. 15 meses de reflexión me fan falta eu para saber o que teño que votar. Por qué? Porque estou entre votar os que son tontos perdidos ou a gilipollas. Entón estásme complicando un pouquiño a cousa. Así que, por favor, ampliádeme os plazos de reflexionar. Sí. Necesitamos reflexión de 4 años. 4 años de goberno, 4 años de reflexión. 4 años de gobierno, 4 años de reflexión. Pero pode darse a circunstancia de que eses 4 anos este millor que cando hai alguén mandando. Que cando vas cumplindo anos vai che pasando. Cando vas votar con 18, con 20, ti votas aí, isto, que... E depois vas cumplindo anos e vas conocendo as que se presentan. Sí. E sabes que todos, este non debería, no, este non, non se goberna el mínimo, vai gobernar o Cando tes 18 no ayuntamiento votas
máis ou menos porque che vai dicindo a xente, non? Porque, joder, teus pais conocen a todo mundo, os teus avós, os teus primos, pero claro, que dis ti, despois empezas a coñecelos ti de primeira mano, xa non é un díxome, xa estudiou contigo no colégio, e ti, mi va, pero este era tontísimo. É que antes presentábase no para alcalde o que mandaba Franco. Despois presentabas alcalde o que mandaba Fraga. Despois houve unha época boa, democrática, boa, no que se presentaba a alcalde a xente do concello que tiña inquietudes políticas. Ahora estánse presentando a alcalde os descartes da FP. É que isto vai ser unha ruína. Isto vai ser unha ruína. De aquí a 10 anos están todos os concellos arruinados. Eso sí, a BMW vai ir para arriba como un tiro. Porque va, primeiro van facer todos esto, ya. Me los conoceré yo. Por favor, Rueda, Pedro Sánchez, Fluvi, quen sea, o que mande. Doraemon, a máxima autoridade gallega é Doraemon. Aí estamos. Sí. Que alguén invente unha IA de alcalde. Ah, Unha inteligencia artificial para ser alcalde. Dicir, ser alcalde non é complicado. Que pasa? Que a persona sempre tira para a súa parroquia ou intenta que te ample dijo o cheo seu. como ten que ser a inteligencia artificial para ser alcalde. Como? Ten que ser unha máquina que diga, sí, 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 sí. E pois fai o que lles sar dos collóns. Hostia, eso era aquí Armando Blanco. Unha máquina que ti vayas ali e che diga, necesito asfaltar, sí, sí. Necesito unha farola, sí, sí. Necesito unha silla de rodas para o meu can, sí, sí. Dicho todo, sí, sí. Eso é un alcalde, bueno, bonito, precioso. Que máis queremos? Sí. E se ainda por riba Eso é che paga unha voz sexy. Ajá. Sí, É sí. máis, unha inteligencia sí. artificial para ser alcalde que che diga a todo que sí e que cando vayas ao seu despacho te faja un cunilinguis. Si es hombre ou mujer, el sol fai cunilingüe. Si dime se iso non sería bonito de ver. Pois sí, porque aparte teño que ir ao xón do alcalde. os alcaldes levan 40 anos jodéndonos a todos e estaría ben que por unha vez o disfrutemos. Até que cada vez que vas ali, bueno, a ver, veña, va. A ver. Non falo de follar, No, que No. follar son cuernos, pero cunilinguis no. Eso témolo todo claro, non? Hostia, claro, 100%, sí, Ah, sí, sí, no, sí. vale, Eso vale. pode ser, eso pode ser. Eso non fai falta facer despedida de casada para poder No, meter. de feito, quero te dicir, ti, si lle dis ao teu marido, mira, o veciño fíxome un cunilinguis, el dixe, guai, así non teño que facer eu. Bien, sí. Claro, é como, Sí, un si é traballo moi menos, sí. un traballo menos. Se é un tío moi enrollado, pregunta, e que tal? Pois guai, porque fai isto de aspirar para dentro, que ti non faz, hostia, logo había que aspirar, claro, cariño, tal. Hostia, non me di las cousas. A mí non fálase por aí. Non me di as cousas. E agora, como sei eu eso? Entón, eso é o que queremos. Sí, unha inteligencia artificial para alcalde. Que non é tan complicado. Que o alcalde entran 100 euros, 20 para urbanismo, 20 para non sei que e 60 para deportes. Eso Porque o facho. importante no concello é deportes. Deportes é un pabellón bonito, o campo de fútbol de arma artificial de 300.000 euros. Eso é o que quere a xente. Te digo, fútbol. Fútbol. Pois inteligente. Vamos gastar os 300 millóns de euros en 20 anos e nunca se leu un futbolista deste concello. Fútbol. Queremos fútbol. Mola que estamos falando seguido do alcalde. Xa damos, por supuesto, que o resto non son necesarios. É que non sei para que se presentan. É que estou na oposición. Non, Moncho, ti estás cobrando por rascar os collóns. Que oposición faz ti? Eu creo nunha oposición calmada. Estás te levantando ás 12, joder. Que calmada? Iso non vai ser calmado. Estás rascando os collóns. Hai que mirar que se presenta, porque recordade que agora xa empezamos a coñecer aos que se presentan ás eleccións. Entonces, non facer como no colexio. Non votar polo máis tonto como cando era o delegado de clase. Polas risas. Que andamos a risas, ar de ver este sonar mal. No. Pois... Bueno, eu digo que sí. Si nos poñemos de acuerdo, estamos a más callambra, a ver que pasa, sabes? 36 festas da xuventud no ano. Venga, para adelante. As carreteras levantadas, pero un público en pie. Eso é o que queremos. Non pode vir a Panorama porque non hai carretera, pero ímolo a ver a outro concello. Non, ti paga festas para diante. Si, pero despois eu quero ir a clases de zumba e chego ali e que? Zumba xa vai a ver na Panorama, ti tranquila.
podo contar unha historia de delegado de clase. Unha vez estaba eu estábamos en clase e había que votar o delegado de clase. Cada un collía manotaba nun papel o delegado de clase. Recordemos, estamos en clase, nenos, e votamos o delegado de clase. E un puxo para votar, pois imagínate, puñías Carla, Luis, Moncho e un pon o meu irmán José Carlos. E o irmán José Carlos tiña 8 anos máis. Estaba na casa. E dixía a profesora, pero que votas este? Bueno, claro que sea ese delegado. Así que eu vou fazer o mismo e na papeleta do alcalde vou poñer Davor Zucker. Eu quero que sea Davor Zucker o alcalde, non me quero estar atado a unhas listas. Eu quero poñer a camisola de juegos. Sería guai que para ser alcalde fora como a comisión de festas, que cada ano chegue ali suben ao palco e diga este ano está a patatín, patatín, patatán. Joder, como alcalde outra vez, doctor Bastia, macho. E xentes caqueándose, eu non vou ir á reunión do alcalde, eu a pleno paso. Eu pagar a cuota, sí. Bueno, pois eso. Que hai que ter sentido. Que máis? Eu creo que por mí xa estaría o programa. Hostia, hai que despedir. Como non me digas a despedida polo medio que me... Nada, por mí xa está. Se queres decir algo máis, senón, cancelamos tudo. Amén. Vale, pois eso, que temos todas as nosas redes sociais super activas, o Instagram, o TikTok, o YouTube, o ebooks, Spotify. Os privaditos están que arden, están que queman. E nada, que estou moi cansada xa, por mí xa estaría. Pero ti Os